segue sendo unha honra participar nesta organización en Anova dende o primeiro día, compartir con vos estes espacios. Ben, hai 3 anos desa primavera municipalista do 2015, proceso xenuinamente galego, propio, creado dende abaixo e dende aquí, sin comparación en ningún outro lado do Estado, que deu lugar ás chamadas mareas. Ese proceso municipalista que significou unha derrota do Partido Popular estruendosa. Cando din que Feijóo nunca foi derrotado en maio de 2015, cando puxo todos os candidatos á alcaldía das cidades, e só lle quedou a cidade de Ourense e a Diputación de Ourense, e foi derrotado en Compostela, foi derrotado en Ferrol, foi derrotado na Coruña, en Vigo, en Pontevedra, quedouse en Ourense, e casualmente a única cidade actualmente sin orzamentos dende que levamos de legislatura. Ese o modelo do Partido Popular diz que a única cidade que nos pode ofrecer como exemplo Ourense, pero tamén supuxo o campo político en povos, en vilas como Val do Dubra ou Sada, onde se abriron procesos de esperanza para a xente. E ese proceso de 2015, de maio de 2015, esa derrota do Partido Popular, ensinounos e deunos unha lección de que hai unha potencia no desexo de cambio, e tamén coñecemos o vieiro para conseguir que esa potencia sexa realidade, ese desexo de cambio sexa realidade, a unidade con ampla base popular. E creemos que temos que aprender dese momento e desa aposta que fixo Anova xa un ano antes casi desas eleccións de maio de 2015. Non hai cambio posible neste país se non traballamos dende a xenerosidade e non traballamos a unidade tamén dende a pluralidade. Hai quen se resigna agora a que pasou unha ventá de oportunidade, que hai un cambio de ciclo e que, polo tanto, se resigna a acomodarse a institución, que se resigna a non disputar a hegemonía ao Partido Popular. Nós non nos resignamos. Creemos que é posible disputarlle a hegemonía non só ao Partido Popular, sino disputarlle a hegemonía a ese bloque conservador que se está preparando neste momento, ca bella dereita que é o Partido Popular e a nova dereita que é Ciudadanos. Aquí, Ciudadanos e o Partido Popular representan os mesmos intereses. Alberto e Albert, tanto monta tanto, defenden o negocio das empresas nos concellos, defenden a privatización dos servicios públicos, defenden a especulación nos solos dos concellos, defenden a opacidade e son contrarios, polo tanto, aos principios que nos defendemos e dos que falamos aquí. Para combater ese bloque conservador nos concellos, temos que defender as fórmulas que foron exitosas, fórmulas que foron exitosas no electoral e tamén na capacidade de transformar as cousas. E temos que reivindicar xa que estuvemos transformando e que estamos transformando a realidade deste país dende os concellos. Xa decía antes, na intervención de antes, na Coruña é posible hoxe en día recuperar 400.000 metros cuadrados do borde litoral da cidade para o público, para usos dotacionais, porque hai un goberno como a Marea Atlántica, que sustituiu o goberno do Partido Popular, que avalou con un plan xeral de ordenación municipal a privatización e o pelotazo con eses terreos. E gracias á loita cidadá, pero tamén a ter un goberno como a Marea Atlántica, foi posible, ou é posible transformar cando dende Compostela se remunicipalizan servicios, se traballa en remunicipalizar servicios, ou en Teo se remunicipaliza a auga e xa no primeiro ano se aforran miles de euros que poden ser dedicados a políticas sociais. Se transforma tamén dende Sada, donde grazas a ter un goberno como Sada a maioría, hai unha loita na que se vai avanzando, que é de recuperar o Pazo de Meirás para que pase ser de símbolo da infamia franquista a un símbolo da memoria histórica democrática. Se transforma dende todos os concellos, donde tamén dende a oposición as nosas formas de facer política van marcando paso. Aínda que poida haber cambios no futuro nos concellos, hai cousas que xa non se van a volver a poder facer como antes.
Hai cuestións que xa non se van a poder facer como antes porque nos marcamos xeitos de facer política. Marcamos moita diferencia en todos os concellos onde chegamos a gobernar e tamén dende a oposición. E por eso somos a principal ameaza, as mareas, somos a principal ameaza para o bloque conservador, para o Partido Popular. Por que ataca Núñez Feijóo sistemáticamente as mareas municipais e os gobernos do cambio? Primeiro, porque son unha ameaza para o Partido Popular, unha ameaza política, electoral, pero tamén política de exemplo de como se poden cambiar as cousas, e tamén porque son gobernos que non se venden os intereses que está vendido o señor Feijóo e o Partido Popular, porque son independentes e porque só se deben á xente que os votou. Polo tanto, a aposta polas mareas de Anova ten que redoblarse. Temos que poñernos ao servicio de cada unha das candidaturas de Unidade Popular que estexa hoxe e que se vayan a crear con xenerosidade, sabendo que a organización non é un fin en si mesmo, sino que debe ser unha ferramenta que axude a transformar as cousas. Por lo tanto, estamos ao servicio de transformar a sociedade e temos que transformar do xeito máis eficiente que poidamos. E o xeito eficiente, evidentemente, en cada lugar unirse en torno a un proxecto dunhos mínimos comuns entre xente de cada concello. Necesitamos, en definitiva, unha nova primavera como a de 2015 para abrir un novo ciclo. Necesitamos unha reactivación cidadá en todas as vilas e cidades do país. Necesitamos a xenerosidade, necesitamos reivindicarnos tamén. Temos que reivindicarnos. Sabemos que estamos sendo asediados dos concellos por as forzas políticas reaccionarias, pero tamén por os poderes fácticos que ven como non teñen dentro dos gobernos aliados para facer os seus negocios. Estamos sendo asediados polos aparatos mediáticos que traballan para esos intereses e que viven de esos intereses. Pero temos que reivindicarnos. Fixemos moito e somos capaces de volvelo a facer e de abrir un cambio no ciclo político en 2019 que dé pulo ao proxecto nacional en Galicia de transformación tamén, no que estamos traballando durante todos estes anos. Anímovos a todas e a todos a que traballemos neste sentido, porque somos capaces de derrotalo. Por lo tanto, necesitamos moita forza, moito ánimo e transmitir moita forza e moito ánimo a todas aquelas que estades traballando día a día contra un enemigo moi poderoso, pero que contades co apoio de moita cidadanía que está e que non ten a capacidade de poder transmitirvos todos os días ese agradecemento, pero que terá a oportunidade en 2019, en maio de 2019, de reeditar o apoio que tuvemos en 2015 e incrementalo. Moito ánimo, moita forza, adiante.